Xente, a terceira parte. Aí vai, mira, a número 18. O iMac G3. iMac G3. De 1998. E ten o Doom, se non me engano, creo que é o Doom, me parece. O que pasa que está aquí, mira, encerrado aí nunha... É difícil de xogar, Para que non sepa xogar, pum, patadón, e non abre. Bueno, horror, son un manta xogando a Doom. A miña favorita de todas, sin duda ninguna, é a miña favorita de todas, a Sega Dreamcast. Aí a tendes, eu teño na casa, teño esta mesma videoconsola. Mirad a memory card, ese Visual Memory Card do 1998, pero realmente creo que foi no 99. É impresionantemente. Aquí tendes un portátil con Pentium 3 dentro e un Euronote 740. E tamén ten un letazo de xogos dentro e tal. Un API de Windows 98. Aquí tendes máis imágenes de videoxogos. Aquí tendes o Crazy Taxi, tremendo, que este de feito está a pantalla do récord. Acabamos de xogar aí un anaco. Hai moitos máis xogos por aí. Mira o Comic Stones, este xogazo, se non xogache de xogazo, tamén este, o Rayman, me parece que é, si, Rayman. Super Mario 64, tamén un xogazo. É outros dos que elegiría, ves? Ese elegiría antes co Mario Kart. Pero bueno, o Crash Bandicoot, que está ali na PlayStation 1 ahora mismo. O Tony Hawk's Pro Skater do 99, tamén está moi ben. O Need for Speed 3, Hot Pursuit, tamén, outro xogazo. O Tekken 3, buah, que decir de Tekken 3. O Resident Evil 1, buah, tamén tremendo. Buah, aquí solamente xogazos, tremendos, pero flipade, flipade. Ahora vamos pasar a outra sección, que é esta, e vamos en orden, que debo recordar que quedamos no 20, non? Pois aquí temos o 21, PlayStation 2. A consola máis vendida de todo o puto planeta, probablemente, seguramente, seguirá sendo sempre. Aí a tendes, lanzada no 2000. Aquí tendes un par de xogos que están aquí adentro. O Need for Speed Underground 1, dos meus favoritos. E a Speed of the Dragon. Nunca lle tuve moito contra este xogo, pero aí tendes. Este é o Need for Speed Underground 1. E agora vamos co 22. A primeira Xbox. O bloque, se aquela vos parecía grande, imagina vos esta, son casi como 2/4 da miña man. Impresionante. Foi lanzada no 2001. Esta consola, sempre quixen ter esta videoconsola, sinceramente. Aquí está o Halo 2, me parece, se non me engano. Está tremendo, E agora mirade, este é o número 23.